Carretera, autopista, AP. E despois de 24 horas nada máis e nada menos que de bus, estamos en Macanao, Macabá. Marabá. Marabá. Estamos así un hoteliño, hotelucho máis ben ao lado da estación de bus, e viñamos hasta Orla de Marabá, que está como un paseo ao lado do río, a mítica ruta do colesterol que adelante dos pueblos. E o ambiente está moi ben, porque hai xente, un montón de xente facendo deporte. É unha calle así de casiñas nas que todo o mundo está sentado na calle, e hai un pouco máis pa diante, hai así un montón de bares, que viramos nada espectacular a nivel monumento, ni naturaleza, ni nada, pero sí que di moito de como é a vida nun pueblo cero turístico de Brasil. Entonces, por ese lado, é interesante. E viñemos á feira, por fin Iria conseguiu chegar á feira. Bueno, a mí tamén me gusta ver estas cousas. O que pasa é que é unha feira máis que de postos na rúa. Bueno, son postos na rúa, tipo de montar e desmontar todos os días, están xa como fixos. Pero, bueno, tamén está ben. Vamos a dar por unha volta. Paréceme que vai ser o paraíso da falsificación, polo que vexo. Como en internet non aparece absolutamente nada, pois buscamos no mapa o parque máis grande e viñamos andando baixo este sol infernal e resulta que é unha rotonda. Iria, mostranos a tua cara de sorpresa. Oh, seguimos en busca de algo que ver en Marabá que non sexa un polígono industrial. Bueno, a ver, a parte da Orla está ben, pero fora da Orla, de momento, polígono industrial e rotundas. E como de vez en cando hai que permitir un lujo, hoxe viñemos en cama, que había 30 reais de diferencia, pero tamén eran 16 horas de autobús. E viñemos solos. Mira, temos 12 asientos para nós solos. De feito, expandímonos tipo hostel, viñemos ocupando uns 6 ou 7. 16 horas de viaxe e chegamos a São Luís e temos unhas horiñas hasta o próximo bus e nada, salimos por aquí a dar así unha volta. Así nun primeiro momento recorda moito como ao Porto, así as baldosas. Ten un montón de edificios así con baldosas por fora e nada, a verdade é que o problema é que mires pa onde mires, ves unha calle chulísima e non sabes para onde tirar, a verdade.
Gustouche? Pois suscríbete e para atopar máis información, bota un ollo á descripción. E non te perdas o próximo capítulo, onde visitaremos o Parque Natural dos Lençóis.